Ben, damos comezo á sesión extraordinaria urxente con motivo da votación do asunto pendente no pleno anterior por falta de quórum suficiente. Ben, punto número 1, ratificación da urxencia da sesión. Bueno, como xa comentouse outro día que faltaba un concelleiro por causa maior, entón a urxencia é precisamente porque senón, bueno, tería que celebrarse se era unha convocatoria extraordinaria, sería o luns, pero a urxencia é que o secretario vaise hoxe de vacacións, co cal non estaba, entón, pareceu-nos correcto facela de urxencia. Non sei, claro que dice. Sí, o sea que a razón de urxencia deste pleno basease en que o secretario se vai luz de vacacións. É a razón que sostén a alcaldesa. É que isto é importante, porque é o que vai basar a validez do pleno, non? Digo para telo claro. Claro, o secretario luns non está. O luns non está, e esa é a razón polo que ven hoxe en extraordinaria urxencia. Claro, sí. Ben, pois nós vamos a votar en contra da urxencia. En primeiro lugar, porque non se alegou ningún motivo para a urxencia do acordo, que o secretario se vai de vacacións é normal, pero que o que hai que votar é a urxencia do acordo, non o feito de que o secretario se vai de vacacións. Entonces, cando non hai ningún argumento do acordo, da urxencia do acordo, eso tira por terra o acordo. É dicir, eso é unha cuestión que está consolidada, pero neste caso non nos corresponde a nos determinalo, sino que determinará que non teña que determinar. Vos saberedes si ese é o argumento. E dito isto, vamos a soster por que nos parece que non é adecuado, que non é urgente o acordo. En primeiro lugar, porque é unha situación que, como moi ben dice no proxecto que presentan para a modificación, pois leva desde o ano 80, según diz ali, hasta o ano 92, con empresas actuando, traballando, pois con as licencias máis ou menos regulares, nunha situación pois na que algunhas medraron máis, outras medraron menos, pero a situación é que en todo ese tempo viñan traballando, unhas con un cumprimento mellor da legalidade, outras menos. Entonces, eso é unha situación que non vai cambiar nada pola urxencia do pleno. Entonces, consideramos que eso xa tira por terra a urxencia de algo que leva 40 anos aí. Pero además de dito isto, a urxencia de unha modificación puntual do plan xeral que vai a convertir un suelo rústico en urbano, e isto é o que ten que quedar máis claro para todos. Eso xa o explicou vostede, xa o argumentou vostede todo. Sí, pero é que isto ten que ver ca urxencia. Isto ten que ver ca urxencia. Vai experimentar un cambio de suelo rústico a urbano, sin ordenación de ningún tipo, e que simplemente o que vai a pasar é que as persoas que tiñan un suelo rústico se van a topar con un suelo urbano e o concello vai a quedar limitado e en algúns casos impedidos para desenvolver tanto a zona afectada como a zona colindante, pois parecenos que merece moito máis estudio que unha aprobación por vía de urgencia. E isto creo que é moi serio, porque é moi posible que isto non acabe aquí. Entón, creo que é moi serio cando alguén adopta os acuerdos que teña un pouco na cabeza o que vai aprobar. E máis, cando a raíz de poder ver un pouco máis a documentación, nos encontramos con que o propio informe da Xunta fala de ampliacións de algún vial. Ampliacións de algún vial que se van ter que facer a costa do suelo que hoxe vades declarar urbano. É curioso, O sea, vamos ter que facer actuacións en suelo que hoxe vale X e mañá, no momento que os queramos expropiar, van a valer 5 máis X que vamos a pagar nós e que van a recibir as persoas as que vos, os 5 que estades aquí, lles vades a aprobar ese aumento de valor. A min pareceme que é algo que merece bastante máis reflexión que a aprobación de un pleno urxente. Entre outras cousas, porque esa zona vai ter moitas necesidades.
non só a que declarades, toda a zona do polígono industrial, xa sin entrar nas cuestións que están sin resolver, como son os servicios de saneamiento, de abastecimiento, que é un tema que vai dar moito que dicir. Pero ahora mismo, como que se trate de dar o pelotazo, o único que importa é aprobalo. E iso é o que tira por terra toda a intencionalidade e toda a fundamentación da urxencia. Por iso, creemos que debedes de reflexionar sobre o que vades a votar, porque dictar resolucións en beneficio de particulares, en perxuicio dos intereses xenerales, é un delito. E que o secretario se vai de vacacións o lunes non é un interés xeral, non é ningún interés xeral, porque as empresas, porque non se aprobe isto, non van pechar mañá. Me imagino que o que farán mañá será facer unha cena e celebralo, a cual ao mellor tamén estades invitados vós. Pero non creo que eso seña os intereses dos veciños de Rábade. Por eso nos vamos a votar en contra da urxencia. Tes algo que decir, Alejandro? Si, bueno, non sabíamos cal era o motivo da urxencia, desde logo justificado parece ser que non está. A verdade é que acaba de argumentar moi ben aquí o voceiro de Independentes por Rábade. Nos decir que outro día manifestamos que nos íbamos a abster porque non tivemos acceso á documentación, non a demos leído toda. Bueno, no tempo que tivemos. Entonces, despois destes 2 días, sí tivemos un pouco para poder mirala, compartila cos compañeros que me axudaron. O partido tamén me axudou cos abogados e con todo a miralo, e dixeron que isto sonaba ou parecía un pucherazo. Foi o que dixeron, vale? Entón, eu voume fiar deles e nos vamos a cambiar o sentido do voto que tiñamos outro día despois de ter a información, e vamos a votar en contra, claro. Bueno, eu non sei, non tiña pensado decir nada, porque a miña argumentación xa se fai outro día. O que pasa é que sí que pareceme peculiar, esas afirmacións que dice vostede, de que ao mellor estamos á cena e tal, eso me pareceme, de moi mal gusto, pero bueno. Pero outra cousa que sí que me parece é que vostede está con que por aí se vai a desarrollar o polígono industrial, e eso é o que a vostede lle dice que despois nos vai a perxudicar a nivel de concello. Eu xa lle dixen outro día moi clariño que por aí non se vai a desarrollar o polígono industrial. Pero eso diralo ti agora. Pero que o día de mañá non se vai a desarrollar por ali, é dicir, que un día... Habería que facer outra modificación e, ademais, porque no plan xeral, esa zona non vai a ser industrial. É punto. Pero é que o urbanismo, Reme, non o delimitas ti para o futuro de Rábade. O urbanismo de Rábade o vai delimitando os gobernos que haxa. O plan xeral. Claro, de todas formas, o plan xeral que según dices ti, está xa listo, pois non estaría de máis ver que dice o plan xeral sobre eso. Pero, bueno, independientemente do que diga o plan xeral, ti o que non pode, bueno, sí que podes, evidentemente, porque tes os votos, pero tes que asumir as consecuencias. De dicir, é que eu, como creo que por aí non vai o polígono, porque o día de mañá... Non digo creo, non dixen creo, dixen no plan xeral, por aí, non hai unha zona. Pero será baixo o teu proxecto de Rábade, evidentemente. Pero claro, pero te entenderás como a min que calquer empresa que este hoxe no polígono industrial, que esteña legal, que comprar os terrenos en urbano e os pagara como tales, que o día de mañá pode plantear con bastante razonable criterio, o dicir, oye, e por que eso non se nos fai unha salida desde aquí hacia o cruce da Nacional Sexta ca carretera de Villalba, para que os camións, por exemplo, que vayan hacia León ou hacia Madrid, que poidan salir directamente por ali e ir a autovía e coller a autovía en Outeiro? Por que tes que privar de eso? Sería bastante razonable. Esas son as súas opinións. Evidentemente, como dicir que non se vai a desarrollar por aí, son as túas. E nin eu teño a varita máxica, nin ti tampouco. Ti tela estes 4 anos e ao mellor os outros 4 anos que ven, os que señan, pero non ten nada que ver, é a túa idea. Pero eso non significa porque o como se vai desarrollar o polígono. O polígono desarrollarase como cada goberno o decida. Vale, perfecto. Vamos a proceder xa a votación da ratificación da urxencia. Sí. Gracias. No plan xeral, para entendelo ben, no plan xeral ese que dice que xa casi está rematado, según dixo vostede, que casi está rematado, isto non se contempla, por eso se fai a modificación. Non.
Non, non se contempla. Non se contempla. É o que entendí, é o que dixo vostede. Sí, non se contempla, non. Vale, gracias. Pero que é lo que se contempla. Votos a favor? Pero como que se contempla? O sea, como? O sea, vades a aprobar unha cousa que está nun plan xeral, que tedes feito, que non contempla esta cousa. O que entendo que me preguntou o portavoz do PSOE é se non se contempla que esa zona se desarrolle industrialmente. É ao que se refire? Vostede foi o que dixo. Sí, claro, pero que No plan xeral que vai facer, que dice que xa casi está rematado, eso non se contempla. Pero que vai esta modificación. No, el pregunta esta modificación. No, eu pregunto se no plan xeral vai ir metido eso ou non. Vostede díceme se non se contempla o desarrollo desa zona industrial. O sea, non é o que está De que desarrollo industrial? Do que se vai aprobar hoxe? No, hombre. No, do plan xeral. O do futuro. Claro. Vale. Porque dice que xa casi o ten rematado. O do futuro, bueno, do futuro non sei. Ben, votos a favor? En contra? Vale, pasamos ao punto número 2, aprobación inicial da modificación puntual número 6 do Plan Xeral de Ordenación Municipal do Concello de Rábade. Nós xa plantexamos a nosa argumentación, vostedes creo que tamén, non sei se teñen algo máis que decir despois de ver a documentación. No, nos ratificamos todo o que dixemos no pleno onte, claro. Vale, perfecto. Entonces, votos a favor? Perdón, quería falar algo. No. Vale. Eu entendí que non por iso. Votos a favor? En contra? Moi ben. Damos por rematada entón a sesión extraordinaria. Moi ben.